problema do comercio pequeno, sobre todo, son os aparcamentos, que non hai onde, é que a xente non é que non teña onde aparcar, é que non ten onde parar sequera para facer un recado, para dar un recado. Os aparcamentos, despois, os que hai son carísimos. Bueno, máis ou menos. Sí, pero, bueno, creo que se pode mellorar bastante en iso. A mí parece imprescindible, pero aquí agora mesmo en Santiago non hai unha asociación que, polo menos que me parezca a mí que me representaría, vale. Unha asociación como había antes da Cotes ou así, para unirnos ao comercio e para, pois, para intentar que isto non fora unha selva de decir que cada un abra a hora que quere, os días que quere, as 24 horas se fai falta, pois ter unhas normas e intentar cumprilas. Para que haya un horario, para que haya unha época para poñer rebaixas e non todo o ano de rebaixas, e despois outras rebaixas das rebaixas.